Señora conselleira, non sei se vostedes sabe ler correctamente, pero na pregunta, creo que ven ben explicitado que preguntamos sobre eses fondos FEDES, porque ante a elocuencia la señora directora xeral pues, comprenderá vostedes que non nos quedou pues, nin medianamente claro. Non lle preguntaba polas fases, non, nin lle preguntaba polas adxudicacións, porque ademais son públicas e o mes más vin, e por eso lle estou preguntando por elas. Xa sabemos que ademais non saben que van a facer para compatibilizar, perdón, a asistencia con esas obras, que xa dixeron vostedes que van a eliminar todo o parking o 100% das plazas mediante as FAN, e que ademais as propias empresas que concursan, unha delas, xa desadvertiu nesas preguntas que lle fixeron que non sería posible compatibilizar pois, as urxencias e o resto da asistencia coa obra pois, na súa totalidade. A súa xestión é, bueno, desastrosa. E de paso, xa que, bueno, como vostede fala o que lle dá gana, pois eu tamén o vou facer. E podería aclarar tamén hoxe aquí, pois, esa, cando nos van a proporcionar esa información de COFELI que vostedes dixeron no anterior pleno que iban a trasladar. Lembro que esta empresa involucrada na operación pública, vostedes excederon pois, esta suministración energética prestacional de mantemento e conservación de edificios e instalación dos andés e tamén pois a redacción dos proxectos deses 15 centros de saúde. Lembrolle que a Unidade Central Operativa da Garda Civil está traballando investigando xa na segunda fase desta operación a conexión sanidade pois os organismos e institucións públicas que contrataron con COFELIP e a Xunta de Galicia non é, pois non é alleo a isto. Entón, como vostede di, fala o que lle dá gana e nos conta as fases e non sei xa se o conto da terceira fase do hospital, pois eu tamén falo do que quero e llevo a preguntar pois, que nos aclare cando nos van a trasladar esa información e que ademais nos aclare si ten vostela ben ou se lle apetece hoxe, pois cando nos van a aclarar esa incongruencia entre os prazos que hai para licitar toda a totalidade do proxecto e os prazos que temos para a execución dos fondos.